O CD Boiro busca sair dos postos de descenso ante o Valladares. Con partido menos, ocupan agora a 16ª posición, a zona vermella da Taboa. Por súa parte, o Noia tentará manterse na zona nobre da clasificación ante o Viveiro. Os equipos do Barbanza na terceira Real Federación afrontan unha nova xorrada en situacións totalmente opostas. O club de fútbol Noia, asentado na zona media alta, buscará manterse no feudo do Viveiro. Na parte baixa, o club deportivo Boiro tentará sair dos postos de descenso a preferente, ainda que iso sí, conta con xorrada menos que o resto dos competidores. O club de fútbol noia chega no mellor momento do ano, con 11 puntos dos últimos 15 e unha gran efectividade en ataque. O seguinte oponente tratase dun rival pola zona en media alta, o Viveiro, que colleita dúas vitorias e tres derrotas nos últimos cinco partidos. A só dous puntos do Arosa, equipo que marca a fase de ascenso, os noieses buscarán entre as lucenses a saltar o playoff. Mirando cara a parte baixa, o CD Boiro busca revertir a dinámica negativa dos últimos partidos. Contan por derrotas os últimos 4 encontros e, ainda que con partido pendente de xogar, ocupan agora a decimosexta posición a que marca o descenso. Con 9 puntos, unha vitoria pode axudar aos de Carteñosa a mudar a situación e comezar unha boa xeira de resultados para escalar posicións. Para facelo, o rival a bater será o Valladares, décimo terceiro clasificado con 13 puntos. E baixando a preferente futgal, o Cidade de Ribeira busca manterse nos postos de fase de ascenso á terceira Real Federación. Logo da última vitoria ante o Atlético Escairón, os ribeirenses asentanse na zona alta da clasificación como un dos aspirantes, a canto menos loitar o playoff. O encontro desta semana será ante o Sigüeiro, equipo na mesma tesitura que o Cidade. Ambos colleitan 22 puntos, cos de Ribeira como quintos e os de Oroso de terceiros. A feiteira de ver a como os seus se poden colocar mesmo segundos no caso dunha derrota do Sofán.